O sector hostaleiro non pode máis. As restriccións de nivel alto que entrarán en vigor mañá en Vilagarcía, Cambados, Vilanova e a Illa poñen os hostaleiros nunha situación límite. Para mostrar o seu malestar, o sector manifestouse nas diferentes vilas fartos de pagar todos os pratos rotos da pandemia. A mínima que sale un brote, se nun supermercado, pechan a hostelería, pero o supermercado sigue aberto. Se brote nun colegio, pechan a hostelería, pero o colegio sigue aberto. Hai un brote na fábrica, pechan o restaurante, pechan a hostelería, pero a fábrica sigue aberta, non? O sea, que podemos facer? Estamos completamente indefensos ante esta situación, non? Os hostaleiros sinalan que este verán é clave para poder sobrevivir e minimizar as perdas coas que pecharán este ano. Moitos non, todos dependemos deste verán para sobrevivir. Non digo para gañar, non? É para sobrevivir, porque vamos asumindo unhas pérdidas brutales todo o ano. As axudas prometidas non chegan a nada, chegan a contagotas e non valen siquiera para minimizar as pérdidas, non? As novas medidas só permitirán á hostalería abrir as terrazas ao 50%, unha norma que levará a moitos negocios a pechar as súas portas. Os hostaleiros piden unha nova regulación que permita que todos os establecementos poidan abrir. Que nos deixen abrir interiores ao 50%, con distanciamento, con medidas de seguridade, con que faga falta, pero nós estamos cumplindo. Que cumpla o goberno, por favor, e que nos axuden. Os hostaleiros non entenden a dureza destas medidas, máis aínda cando o seu sector demostrou que é seguro. Durante todo o tempo que nos deixaron traballar non hubo ningún solo contagio, ni entre os nosos equipos, nin entre os nosos clientes. Eso é señal de que estamos facendo moi ben, de que o contagio non está na hostelería nin nos restaurantes, sino que está na calle, nas casas e nas xuntanzas particulares. Ademais, engaden que son parte da solución e non do problema, xa que nos seus locais si se cumprirán as medidas, situación que non se dará nas festas privadas. As reunións en domicilios particulares son ilimitadas. Está claro que dentro dos negocios de hostelería son limitadas e controladas, non? O sea, que evidentemente que somos a solución, pero non somos a solución agora, somos a solución desde o principio da pandemia. As manifestacións continuarán nos vindeiros días como mostra de protesta. O sector tamén está organizando outro tipo de movilizacións para que os establecementos poidan continuar co seu traballo.